Intentou atracar un banco en Ourense, pistola en man, pero non contaba con que os traballadores da entidade ían facerlle fronte ata conseguir retelo mentres non chegaba a Policía Nacional. Aconteceu nunha sucursal de Abanca, na avenida de Zamora, en plena hora de saída dos colexios e dos traballos, polo que a acción violenta non pasou desapercibida no barrio. As miñas netas que baixan do colexio ás 2:10, que debeu ser un poquinho antes a historia toda, e avisaronme, abuela, que hai policía, e hai ambulancia, e pasou algo aí dentro porque hai alguén con unha pistola. Vino la policía, bajaron las persianas, uno que trabajaba llevaba sangre aquí, pero no sabíamos nada, dijeron que intentó de robar y todo, pero no sabemos. Boas tardes, mércores 1 de outubro, benvidos ao Galicia Noticias. A Garda Civil detivo un home en Río Torto por maltratar presuntamente a súa parella. O arrestado é un varón de nacionalidade marroquí. Supostamente obrigou a vítima, unha muller de 28 anos dese mesmo país, a casar con el. Unha vez en Galicia, someteu a malos tratos físicos e psicolóxicos, segundo ela mesma denunciou. Farta da situación de violencia que estaba a vivir, a moza entrou nunha farmacia e pediu axuda. Ela vivía con el, que era o seu esposo, desde o 2019, polo que ela nos contou a nós. E a trouxo para aquí fai 2 meses e ela non podía sair. O que pasa, claro, ela non podía sair do seu domicilio sola. Ela, pois non sei, ayer pois quedouse con as chaves e saiu a pedir axuda. Tiña medo, ela dixo que sufrira unha agresión por parte del, bueno, malos tratos en general, e que xa non aguantaba máis. E si podíamos axudala. Houve unha liorta nocturna en Lalín moi violenta que alterou a paz dos veciños da rúa Alcalde Ferreiro de madrugada. Protagonizaron a 2 homes de orixe suramericana, houbo golpes e agresións con obxetos cortantes, previsiblemente unha botella rota. Un deles quedou ferido con cortes na cara e tivo que ser trasladado ao hospital. O outro fuxiu e foi detido posteriormente. Eu, en mi vida, en 25 anos que traballo no hospital, e vi unha cousa semejante. Había un chaval que eu pensei que o habían bañado de viño, porque estaba desde aquí hasta aquí. E o outro, que supuestamente sería o que lle dou ca botella, porque eu non sei, que eu non o vin, e tamén, entonces eu dixen, pero isto que é? Claro, e que estaba de aquí a aquí. E entón, e despois eu me fijei que era sangre. Rompeu unha botella e doulle outro na cabeza, que foi cando lle abreu a brecha na cabeza. Comezamos un novo mes, outubro, e iso significa que moitas persoas acaban de recibir o seu salario. Hoxe saímos á rúa para falar de economía doméstica. Os galegos gastamos máis nos primeiros días do mes, nótase ese gasto en cafeterías, tendas e mercados, ou pola contra somos precavidos e aforramos. Cando é principio de mes a xente tira máis o chuletón de ternera, entrecó de ternera, filete de croca, depois van baixando un pouquiño máis o nivel. Non sei se é porque lle apetecen outras comidas ou é coincidencia, pero a xente gasta, Probablemente sí. Dende logo, a finais de mes, un cortase un pelín. A Policía Nacional prendeu un home que pretendía atracar unha sucursal bancaria en Ourense. Dicimos pretendía porque os propios empregados da entidade frustraron o roubo. Patricia Barreiro. Si, acontecía sobre as 2 da tarde cando moitos dos comercios desta avenida de Zamora en Ourense pechaban as súas portas, os nenos salían dos colexios e a xente regresaba ás súas casas. Esa aparente normalidade quedaba interrompida cando un home entraba nesta sucursal bancaria e cunha pistola que posteriormente confirmouse que era simulada, pedía aos empregados e traballadores a caixa do día. Ese atraco nunca chegou a perpetrarse precisamente porque foron os empregados desta sucursal bancaria os que conseguiron reducir e reter a este suposto delincuente. Foi un dos últimos clientes desta sucursal bancaria, ataviado cun chaleco reflector que levaba por riba dun mono azul, achegouse ao mostrador portando unha arma de fogo e pediu o diñeiro da caixa. Abuela, que hai policía?
e hai ambulancia, e pasou algo aí dentro porque hai alguén con unha pistola. De feito, non sabía nin se roubara, nin se fixeron amago de roubala. Neste intento de atraco, axudouse dunha pistola que posteriormente se confirmou que era simulada. Os empregados en ningún momento chegaron a darlle os cartos porque conseguiron reducilo ata que chegaron as patrullas da Policía Nacional. Que foi un home con unha pistola de broma que entrou e que un dos empleados que o reduciu. Marchou co neno rápido para que non vira moito e, bueno, viu que estaba a policía dentro e collendo a alguén, o sea, esposando a alguén. Bajaron las persianas, uno que trabajaba e llevaba sangre aquí. Ata o lugar achegouse tamén unha ambulancia, xa que o suposto atracador no forcexo quedou ferido, para ser atendido no mesmo lugar dos feitos. Ningún dos empregados precisou asistencia sanitaria, a pesar do susto e dos momentos de tensión que viviron. Viñen preguntar por eles, porque estaba un pouco preocupada, non sabía quen, se o que estaba ferido era un deles ou se era o atracador. Moitos veciños e veciñas da zona estaban sorprendidos. Esta avenida de Zamora de Ourense é un lugar con moito movimento de xente e aseguran que é unha zona moi tranquila. Es la primera vez que pasó así. La primera vez era solo uno, un chico o algo, sabes? Eu levo aquí toda a vida e de momento é unha zona tranquila. O home saíu desta sucursal bancaria xa como detido por un intento de roubo. Está en dependencias da Policía Nacional á espera de pasar a disposición xudicial. E un home duns 30 anos e tatuaxe no pescozo mantén alerta as farmacias da Coruña. Segundo denuncian, o individuo comete roubos a diario nas boticas da cidade. Son furtos sen violencia, pero xeran moita intranquilidade entre os farmacéuticos, que lle seguen os pasos a través dunha aplicación. De Monte Alto aos Castros, a escena repítese a diario nas farmacias da Coruña. O home chega, curiosea nos andeis e acaba roubando o primeiro que ve, si é que non o botan antes. Que ven aquí polo menos o mínimo unha vez ao día, co que temos que estar moi pendentes, e ademais vemos que o fai por todas as farmacias, tanto da zona como de toda a Coruña. ¿Cuál es el riesgo? Bueno, pues que coincida en alguna hora donde pues no haya mucha afluencia de gente o menos farmacéuticos trabajando y pues que un día pues se le cruce el cable o reaccione mal. Un 70 de altura, 30 anos, tatuaxe no pescozo e vestimenta deportiva. Coñéceno de sobra aquí e no resto das boticas, mesmo se alertan entre elas da súa chegada mediante unha aplicación. Es como una red interna entre farmacias y nos avisamos pues de que hay un hombre que está en esta zona, describimos al hombre o circula receta falsa, bueno, nos vale para estar en alerta. O home adoita levar produtos de cosmética ou para farmacia, posiblemente para despois revendelos. De feito, nalgunhas farmacias xa optaron por deixar os cremas máis caras preto do mostrador e posicionar os produtos máis baratos cerca da porta. Dende o Colexio de Farmacéuticos animan a interpoñer denuncia ante a policía, tal e como xa fixeron algúns compañeiros. Es un incordio el tener que ir a denunciarlo, pero es que es la única manera para que las autoridades sepan qué es lo que está sucediendo. Ahora xa incluso podíamos facer de forma telemática, que ao mellor é máis rápido e cómodo para nosotros, porque é verdade que nos temos que estar na farmacia. Grazas ás denuncias, a policía xa identificou o individuo que podería chegar a ser xulgado por reincidir nos furtos. Aquí agardan que así sexa, porque a súa prioridade, din, é atender os doentes e non facer de gardas de seguridade das súas farmacias. Pelexa nocturna, botella rota na man durante a celebración dun aniversario nun bar de Lalín. Un dos convidados tivo que ser trasladado ao hospital con cortes na cabeza. O suposto agresor fuxiu, pero localizárono nunha rúa da vila. Empezaron cantando Parabéns para ti, pero a festa acabou de mala maneira. Había un chaval que eu pensei que o habían bañado de viño, porque estaba desde aquí hasta aquí. E o outro, que supuestamente sería o que lle deu ca botella, porque eu non sei que eu non o vin, e tamén, e despois me fijei que era sangre. Non se sabe como empezou a agresión, pero o que saiu peor parado é un mozo de só 19 anos de orixe paraguaya, cliente habitual do bar e un dos convidados á festa de aniversario.
cortes, porque foi cunha botella de vidrio, parecer, entonces, pois claro, queres que non só o que che dean cunha botella, os cortes son bastante profundos e, aparte, como se ve aí na sangre, considerables, vamos. Sí, se desmaiou un pouco porque perdeu moita sangre. Atenderon primeiro no centro de saúde e despois no clínico. Do suposto agresor pouco se sabe, nin era cliente nin tampouco estaba na festa. Fuxiu, pero por pouco tempo, porque a Garda Civil localizouno nunha rúa próxima coa roupa manchada de sangue. Se para un lado, despois arrancou, chamase a calle Alcalde Ferreiro, arrancou hacia baixo, en el solo, sí. E despois decíalle un chaval á Guardia Civil, está allí abajo. Do outro sei que é un pouquiño máis maior e que foi, ao parecer, eu seguro non sei, que foi o que rompeu unha botella e doulle outro na cabeza. Un golpe que puido resultar fatal e do que aínda hoxe quedan restos na beira rúa e o que máis abraiada ten a veciñanza. Estaba o gladiamento, estaba a silla, estaba o suelo, o sangue chegaba ali até a vez dos contenedores. Aquilo parecía unha matanza de cerdos. A rúa Alcalde Ferreiro está no centro de Lalín, nunha zona, alo menos atado agora, tranquila. Aquí Follón, esta zona é unha zona super tranquila. O único bar que abre de noite prácticamente este. Ata fai relativamente pouco era unha rúa bastante tranquila, pero dende a apertura do local este sí que, bueno, pechan bastante tarde, fan bastante barullo e sí que se ve bastante máis traxín de xente do que estábamos acostumados. A vítima recibiu altas poucas horas, pero de momento non presentou denuncia no cuartel da Garda Civil. A Garda Civil investiga un presunto caso de violencia machista en Río Torto. Os axentes detiveron un home despois de que a súa parella acudira a unha farmacia para pedir axuda. O home xa pasou a disposición xudicial. Sabela, hai novidades? Raúl, sí que hai novidades. A xuíza de Mondoñedo acaba de decidir deixar en liberdade a ese home de 50 anos denunciado por malos tratos por a súa muller, pero sí que lle proíbe que se comunique con ela de calquera xeito e tamén lle proíbe que se achegue a menos de 500 metros da suposta víctima. Esta decisión da xuíza chega só 24 horas despois de que a muller de 28 anos lograra escapar da súa casa. Dicimos escapar porque ela contou que o seu home a tiña prácticamente retida e que non lle deixaba sair á rúa se non era acompañada por el. Ela vive a uns 20 metros desta farmacia, logrou escapar da súa vivenda, entrou nesta botica de urxencia, non fala castelán, leva só 2 meses residindo aquí en Río Torto, só fala árabe e francés. A través do traductor do seu teléfono móvil logrou contarlle as boticarias a María José e a Belén que estaba sendo vítima de malos tratos por parte do seu home desde había tempo. Ademais, tamén lles ensinou as marcas dos golpes que tiña no seu corpo. Elas actuaron de urxencia, chamaron a traballadora social do Concello, tamén actuou a Garda Civil. O asunto está a ser investigado como un caso de violencia de xénero. Ela vivía con el, que era o seu esposo, desde o 2019, polo que ela nos contou a nós. E a trouxo para aquí fai 2 meses e ela non podía sair. O que pasa, claro, ela non podía sair do seu domicilio sola. Ela, pois non sei, ayer pois quedouse con as chaves e saiu a pedir axuda. Tiña medo, ela dixo que sufrira unha agresión por parte del, bueno, malos tratos en general, e que xa non aguantaba máis. E si podíamos axudala. Traballadores de forma indefinida que queren residir na cidade necesitan un lugar, unha habitación, ante a falta de vivenda a precio económico que podan pagar co seu salario. Acaban de escoitalo, non só os estudantes, tamén os traballadores necesitan en moitos casos optar polo alugueiro de habitacións. Os prezos a alza obríganos a compartir piso, unha tendencia que, segundo a Asociación Galega de Inmobiliarias, vai a máis. Desde a Asociación Galega de Inmobiliarias advirten que o alugueiro por habitacións destinado a vivenda permanente é xa unha realidade nas cidades. O que estamos vendo é que traballadores de forma indefinida que queren residir na cidade necesitan un lugar, unha habitación, ante a falta de vivenda a precio económico que podan pagar co seu salario. O prezo de alugar unha vivenda subiu en Galicia un 7,6% no terceiro trimestre do ano, segundo o Idealista. Na capital galega, máis do 90% das casas arréndanse por riba dos 600 euros.
Estamos falando de que menos de 600 euros é só un 6% do total de vivendas. Entón, co ratio que recomenda o Banco de España de dedicar só o 30% dos ingresos, para alugar unha vivenda de 600 euros fan falta 1.800 euros de salario, co cal se precisan prácticamente 2 persoas para poder alugar unha vivenda. En moitos casos resulta máis caro arrendar só unha habitación nunha cidade que unha casa completa no rural. Vai un pouquiño en función da zona e ao espacio da habitación, pero sí, están no entorno dos 300 euros máis ou menos. As máis pequeniñas e interiores poden estar nos 250 euros. Hai de todo, poden ser propietarios que viven na propia vivenda e realugan unha habitación dentro do seu piso onde comparten e eles escollen a persoa co que queren vivir, ou directamente propietarios. Nalgunhas inmobiliarias, como esta, con 30 anos de experiencia no sector, adiantan que o alugueiro por habitacións pode acarrear problemas para os propietarios e pros inquilinos. Para iso están as pensións, para iso están os hoteles. Non todo o mundo pode coller e alquilar uns pisos por habitacións, así, ala, aí vai. Se aquí veñen unhas persoas, 3 persoas para traballar ou que sea, fai o contrato a nombre de un que se fai responsable, entonces podes alquilar, non ten ningún problema, pero eso de nos alquilar por habitación por habitación, nos eso non o facemos. Hai que non fai, sobre todo en particulares, pero nós non. En Castro de Rei, na provincia de Lugo, levan 2 meses sen poder consumir a auga da traída. As análises detectan niveis de arsénico por riba do recomendado, un problema que obriga aos veciños a mercar auga embotellada ou usar pozos e depósitos particulares, o que afecta especialmente os negocios. No núcleo de Castro Ribeiras de Lea e en 13 parroquias tiran de paciencia para convivir coas restriccións de auga. Cada verán a seca eleva os niveis de arsénico nos acuíferos en a rede municipal de Castro de Rei. Ven con niveles de arsénico que non se pode beber nin consumir e nada, que estamos á espera e están facendo o posible por arreglar o tema. Desta volta o problema alóngase xa por 2 meses. Non a podemos beber porque está... Pero é un incordio... Hai que comprar ou traerla de algún sitio e esperemos que se solucione dunha vez, porque levamos moito tempo así. Que levamos uns meses que non podemos nin consumila para cociñar e todo eso, nin bebela. Están mirando de que se poida reparar e tal, levaralles o seu tempo, claro, pero bueno, xa se nos fai un pouco largo. Os niveis de arsénico elevados no estío sumase no inverno a turbidez da auga polas enchentas na Terrachá. En ambos casos, veciños hostaleiros e outros negocios como salóns de peiteado recurren a pozos, fontes e garrafas para cubrir as súas necesidades e atender a clientela. Tamén na feira semanal dos mércores. Nós temos aí como unhas 6 garrafas destas grandes, non sei se son de 15 ou 20 litros ahora mismo. Bueno, fai falta, claro. Para os caldeiros e para o que nos cubra todas as necesidades. Para beber e cociñar, pois uso comprada. E senón, pois aos pozos dos veciños. Para lavar os dentes é por aí, vamos aos pozos dos veciños que teñen así ao redor e vámonos arreglando así. O Concello de Castro de Rei confía en que Augas de Galicia execute axiña o proxecto que solucione os problemas ca auga da traída, incluindo un novo depósito e sistemas de filtrado e decantación. En varias parroquias de Tomiño levan anos sufrindo unha praga de moscas. Teñen as ventas pechadas e as portas das súas vivendas e dos comercios tamén. Usan insecticidas, tiradas adhesivas, pero nada lles funciona. Nos días que hai moitas moscas, isto en 15 minutos, media hora, están cheo cada cinta. Cando hai pouca, non, como hoxe que non hai tantas, pois xa non é tanto. Elevan así 5 anos convivindo coas moscas case a diario en todos os cuartos das súas casas, día e noite. Porque estás traballando, están continuamente molestándote as moscas, cando estás facendo de comer, comendo, fas un café con leite, aí tes a mosca. Poñemos a comida encima da mesa e se veñen moitas moscas. Unha a comer e outra a matar moscas, todo o día así. Vuelves a tener 8.000 moscas, no descansas. No puedes hacer nada, salir, fuera, cualquier actividad que hagas, aunque no haya comida como en el medio, con el calor que sudas, ya se te pegan. Os veciños mercan insecticidas, tiras adhesivas, todo é pouco para facerlles fronte. Levo 40 anos aquí no negocio e nunca na miña vida levo vendido tanta insecticida e tira das moscas. Psicológicamente es agotador. Agotador porque dices, bueno, lleno la casa de insecticidas, lleno la casa de bandas de pegar moscas, que es un asco, porque parecen cuadras, no casas.
E son moitos xa os que pensan en vender as casas e marchar de Tomiño. Sí que é certo que este problema que está facendo un pouco devaluar o precio da zona. Está desesperada, quer vender as casas e marchar por outros lados. Hai incluso personas que venderon a súa vivienda por cambiar de sitio por culpa das moscas. Entre as causas, a humidade da zona e unha mala xestión dos fertilizantes. Se botan cantidades industriais, toneladas de abono sobre un campo, se deixa unha semana. Isto na primavera, entre que chove, volve a salir o sol, nos genera que o caldo, como decía, perfecto para que a mosca se reproduzca, a larva eclosione e teñamos esas nubes de moscas que despois se manteñen ao longo de todo o verán. O domingo os veciños concentraránse no campo da festa de Carregal para pedir solucións. Montar en moto, subir nos saltamontes nas festas, os galegos que hoxe xa teñen a súa idade facían cousas como estas de novos e queren seguir facéndoas. Se están en condicións, por que non? Contánnolo eles de seguida no Galicia Noticias de hoxe, Día Internacional das Persoas Maiores. Hoxe 1 de outubro e os máis dos traballadores xa cobraron a nómina do mes. Despois dun setembro motivado polo inicio do curso escolar especialmente duro no económico, saímos á rúa para comprobar se coa carteira chea nos animamos máis a comprar. Entramos nunha peixería, produto necesario dunha dieta saudable. Se cadra, non sempre se pode adquirir. Será o comezo de mes o mellor momento? Ao principio de mes a xente animase igual. Sabes o que? Que aquí, por exemplo, hai a xente fija, sabes que se venche todas as semanas, dá igual 2 veces á semana, o sea, eses non teñen problemas, pero bueno, sí que se nota. Cando é a principio e máis cando é final. Vemos a axuda do bono peixe, que se axudou algo ás familias, a xente animouse, a xente que non comía pescado empezou a comer algo de pescado porque lle descontaban algo, entonces todo axudou un pouco. Probablemente sí. Dende logo, a finais de mes, un cortase un pelín. É a mesma compra, Aquí veño moi a menudo, non teño problema ningún, nenos pequenos non teño, xa os teño fora. Exactamente igual, porque non teño nin nenos, vivimos o meu marido e máis eu solos. Preguntamos tamén nunha carnicería. De setembro, a verdade que non se notou nada, A xente gasta como se non pasara nada. Que pasa? É certo que che din que agora que lle costa moito máis a compra, cando é principio de mes a xente tira máis o chuletón de ternera, entrecó de ternera, filete de croca, depois van baixando un pouquiño máis o nivel, non sei se é porque lle apetecen outras comidas ou é coincidencia, pero a xente gasta, A xente gasta, de feito ti vas por aí a ver as terrazas cheas. Terrazas e restaurantes cheos, contanos tamén na rúa, onde a gran maioría pensa que non necesariamente gastamos máis a principio de mes. Pero los restaurantes esos suelen estar siempre llenos, eso es verdad, Pero no en primero de mes, yo lo noto durante todo el mes. Estamos sempre igual. Eu compro igual a primeiros que a finales. Que al principio de mes siempre gastamos más. Al principio de mes gastamos mucho más. Eu prefiero controlar e administrar. É o xusto necesario para pasar o mes. Hai que comprar cando fai falta, non máis. Pois ese se cadra o mellor consello para ter unha boa economía. Pois se queren aproveitar que agora hai cartos para mercar peixe de calidade, que saiban que hoxe poxaron unha boa cantidade de bonito na lonxa de Burela, unha imaxe de Demetrio que non é de todo habitual xa a finais da costeira. Sí, non é o habitual, esa imaxe que se podía ver esta mesma mañá aquí na lonxa de Burela, amosanos esa cantidade de bonito, moito bonito. Tamén é verdade que nos contan os profesionais que o tamaño máis cativo do que viña sendo habitual ao longo de todas as capturas dos meses anteriores. Unha campaña que rematará xa este mes, próximo mes de outubro, contra mediados. De feito, xa hai embarcacións que optaron por non sair a fainar precisamente por ese tamaño do bonito. Non lle salen as contas unha vez que logo teñen que poñelos á venta, pero a imaxe, como dicimos, esta mesma mañá era de alrededor de 12.000 kilos de bonito nesta lonxa. Hoxe é o Día Internacional das Persoas Maiores. En esta xornada son moitos os galegos que queren demostrar que cumprir anos non é sinónimo de frear, senón de seguir vivindo con moitas ganas unha nova etapa chea de oportunidades. Soy Mercedes, tengo 81 y dentro de un mes 82. Y a los 79 cogí novio de 92 años. Sigo con él, soy muy feliz.
Mercedes di estar vivindo unha segunda xuventude. Ela demostra que cumprir anos non frea nin pon límites e diso tamén dá conta Sagrario. Teño 94 anos. Pinteime sempre a boca a hora de maior. Antes pintaba os ollos cando era nova, e a hora de vella tamén me gusta. Pero tamén os que nos ven tamén lle agrada ver a unha persona un pouco arregladiña. Porque a imaxe dunha vellez pasiva está cambiando. Sigo haciendo gimnasia, que la hice toda la vida, y sigo haciendo deporte, aparte de venir a yoga, voy al gimnasio y luego me encanta viajar. A mellor traballando un pouco máis que cando estaba en activo, polos netos, e logo a vida exactamente igual, facendo un pouco o que facías antes, pero ahora con máis liberdade. Faz unha vida totalmente normal, en vez de coller estar de 8 a 3, sentada no traballo, pois as actividades como estas, como el yoga, caminar. Procurar hacerlo máximo yo para que no me lo hagan, porque eso es una iniciativa de pensar que me supero a mí misma con la edad que tengo. Sigo facendo todo o que se poida e listo. Suman experiencia e todo eso, sí. Todas coinciden cos expertos en que a actividade física, a vida social e as novas aprendizaxes son as claves para unha vellez saudable. É preciso que teñan espacios onde podan participar, onde se lles dé voz, onde podan ensinar, seguir aprendendo. Neste Día Internacional das Persoas Maiores, a Fundación celebrou unha acción colectiva contra o idadismo para concienciar de que os nosos maiores son unha fonte de sabiduría e enerxía. Imos xa co tempo, Ana Celia Vázquez. Ben, pois así comeza outubro con este ceo azul, con esas temperaturas á alza e ademais pois aguantando bastante ata mañá que comecemos a ver o primeiro cambio nas Rías Baixas. Pero imos pouco a pouco, falamos desas temperaturas. Aquí temos as máximas que onte rexistramos nas 4 provincias galegas, fíxense, 31 graus xa en Ourense, imos ata Arbo, temos 30 graus na provincia de Pontevedra, na comarca do Paradantas, 28 graus e Padrón, 27,7, 28 tamén. E hoxe as temperaturas aínda han ser máis elevadas porque hoxe vai ser o día onde neste verán de San Miguel rexistremos as temperaturas máis elevadas en toda Galicia. Temos esa banda de nubes altas que nos vai acompañar, circulación de vento moi frouxiño, vento seco do leste nese terzo máis norte, intensidade intermedia en máximas en ascenso, que lles dicía Ferrol, 27 graus, 26 en Vigo. Vemos as temperaturas previstas noutras localidades galegas, falamos de 27 graus en Caldas de Reis, tamén en Soutomaior, 30 graus en Ribadavia, na comarca de Valdeorras, no Barco tamén, con eses 30 graus, Sobera e teñen eses 29 ou 30, iremos subindo, e Vimianzo con 25 graus nas horas centrais do día. Digamos que sería a xornada onde temos esa oscilación térmica maior, esa diferencia entre as mínimas e as máximas, porque a mañá estivo fresca, sobre todo no interior. Esta é a composición, temos un anticiclón forte aí situado, veremos como vai ir marcando a nosa situación. Na xornada do xoves moi pouquiño vento, así que dará entrada logo a esa bretema marítima que finalmente acabará estendéndose por todo o litoral galego. E fíxense nesta baixa que se move dende o Atlántico, vaise profundizar rapidamente, por iso a Metofis puxolle xa nome, chamase Amy, esa borrasca, e vai tocar sobre todo con ventos importantes as Illas Británicas. A nos deixar na xornada do sábado algo de precipitación, porque fíxense que o venres que será un día onde esas nubes irán engañando terreo. Aí temos esa frente que enlaza coa seguinte fronte de ex Imelda que virá detrás e deixaranos, como lles digo, algo de precipitación como mínimo o sábado pola tardiña nese terzo máis norte. Está por ver se nos vai afectar algo máis, porque outros modelos pois anuncian maior cantidade de precipitación, pero en principio nada extraño, sería chuvias en máis, e incluso nese escenario onde deixe máis precipitación, a Ourense igual nin chega. E aí temos a xornada do domingo como de novo se establece pois ese anticiclón e esa estabilidade. E falamos agora da xornada do xoves, imos xa pouco a pouco, falaballes desas bretemas que nos van condicionar, no interior nubes altas, e aí vemos esas néboas nos vales por esa inversión térmica que ven sendo unha constante tamén durante toda a semana. Notamos moi pouquiño vento, seguimos con ese pouco vento que dará entrada logo a esa humidade marítima, fíxense ceo despexado en boa parte de Galicia, na metade máis sur, algunha nube un pouco
máis importante no terzo norte, vemos na provincia da Coruña como esas nubes irán gañando terreo impulsadas por esa circulación de oeste. Descenso das temperaturas, sí, pero sobre todo nesas comarcas costeiras. No interior apenas van notar cambios, seguirán con calor nas horas centrais. E aí vemos o venres máis do mesmo, sí que será unha xornada xa bastante máis cuberta, sobre todo na provincia da Coruña dende primeira hora. No interior, pois coa mesma xeira, néboas, nubes altas e temperaturas que pola mañá descenden, tamén esas temperaturas máximas nas horas centrais do día, pero con todo han descender menos na provincia de Lugo e na provincia de Ourense, onde non notarán tanto esa humidade marítima empurrada por ese suroeste un poquinho máis intenso na área de Bares e polo demais vento variable, moita nebulosidade ao longo da xornada nesas provincias máis atlánticas. E chegamos ao sábado onde marcamos esa situación pois condicionada por esas nubes, circulación de suroeste, de todos os xeitos, sobre todo vento cara ao litoral máis norte, coincidindo co desplazamento que víamos no modelo. No sur fíxense ese contraste, ceo prácticamente aberto, e marcamos ese escenario que nos fala da entrada desa fronte desfeita que sería xa cálida, deixando precipitacións nese terzo máis norte, moita nube, pero canto máis ao sur, apenas en cambio. A outra probabilidade é que esa precipitación chegue un pouquiño antes, xa pola mañá, e se reparta un pouco máis tamén, en todo caso, polas provincias da Coruña e na provincia de Lugo, pero iremos vendo pouco a pouco que é o que pasa. Hoxe quedamos con esta xornada que será o día de máis calor deste verán de San Miguel, e vostedes quedan co Telexornal.